Nestes días estánse a pôr en contacto moitas traballadoras e traballadores do Concello, tanto funcionarios como persoal laboral, como persoal que traballa para as distintas concesións administrativas, e o que nos están dicindo é que están traballando en absoluta exposición e que non contan cos medios de prevención necesarios. Nós xa o puxemos concretamente nas dúas xuntas de área que tivemos na semana pasada, xa que expuxemos esta cuestión, danos a sensación de que ou non nos explicamos ben ou non nos entenderon, porque a situación, desde logo, apenas mudou. Como podemos, desde o ámbito municipal, axudar, contribuir para minimizar, para axudar as persoas que están máis expostas ao virus porque están en contacto permanente, en contacto directo coas persoas? Hai condutores e condutoras de autobuses que me din que non lles deixan utilizar mascarilla, que non poden utilizar guantes, que non teñen algo tan elemental como un xel antivírico e en moitos casos teñen que leválo eles da súa propia casa, que seguen a cobrar e, polo tanto, a recepcionar moeda e billetes e, bueno, evidentemente están absolutamente preocupados porque tampouco hai mamparas nos autobuses que fagan unha separación física entre as persoas usuarias e os propios conductores e conductoras. Bueno, nós o que propomos é unha medida que nos parece de absoluta lógica, que xa se está facendo ademais noutros concellos, caso de Xixón, e é que durante o tempo que dure esta crise, que viaxar en autobús sexa gratuito, que non teñan que exporse máis do necesario os condutores e conductoras e, polo tanto, non teñan a necesidade de ter que recoller diñeiro. Parécenos, ademais, que é unha medida non só necesaria, sino de absoluta responsabilidade. No tocante ao tema da hora, bueno, pois nós xa dixemos tamén que non ten ningún sentido nesta situación na que apenas hai coches pola rúa, non hai problemas para aparcar, os coches que están na zona de hora están correctamente aparcados, polo tanto non hai ningún problema para a seguridade viaria. Tamén se queixan as traballadoras e traballadores que carecen dos medios máis elementais de prevención, que están a traballar con PDAs que utilizaron previamente os seus compañeiros, non se desinfectan, non utilizan ninguna profilaxis, etc. E, polo tanto, bueno, creo que é absolutamente necesario tamén, pois, e que é absolutamente prescindible este servizo en un momento como este no que non ten ningún sentido que as traballadores e traballadores anden pola rúa. E moito menos sentido ten que, aínda por enriba, bueno, se multe a xente por sobrepasar o tempo da hora. Nós, desde logo, xa o dixemos, imos a pedirlle ao goberno municipal que suspenda o servizo da hora e que, desde logo, non tramite ninguna das multas que se puxeron durante estes días. Que axuda a domicilio? Pois que axuda a domicilio 3/4 do mesmo. As traballadoras e traballadores da axuda a domicilio son potenciais transmisores do virus, están a traballar unha poboación e que ten un rango de idade alto, elevado, polo tanto son susceptibles a contraer o virus e, ademais, persoas de risco, e tamén se queixan da carencia de medios total e absoluta e, polo tanto, nós tamén xa lle dixemos á concelleira, o volvemos a reiterar hoxe, que é absolutamente necesario que estas persoas poidan facer o traballo nas mellores condicións de salubridade posible, porque estamos a falar da seguridade tamén das persoas as que atenden, que, insisto, son persoas na súa meirande parte de avanzada idade. Do resto do persoal do Concello, pois exactamente o mesmo, das persoas que están expostas ao público, das persoas que están en contacto directo coa xente na rúa, policías, bombeiros, persoal de protección civil, as persoas que están en rexistro, etc. Bueno, nós tamén xa reclamamos, como reclamaron tamén os sindicatos no Concello, bueno, extremar as medidas de prevención, e esperamos que nestos días se poña, digamos, solución a esa demanda. E despois hai unha cuestión que tampouco é menor, porque esta crise, bueno, afecta ás persoas, pero indirectamente tamén afecta a outros seres vivos, caso dos animais, e as persoas da patrulla e as persoas que están a coidar as colonias felinas estános a decir, bueno, que precisan tamén dunha especie de salvoconducto ou de credencial que lles permita, pois, ir a alimentar os animais, que bastante desgraza teñen con ter que estar na rúa sufrindo as inclemencias meteorolóxicas, como que aínda por enriba, bueno, a raíz desta cuestión, pois teñan que morrer por non estar ben alimentados, non? Bueno, nos parece que son cuestións importantes, seguramente haberá moitas máis, e insisto, desde a absoluta lealdade institucional nos proporemos estas medidas porque nos parece que poden contribuir
de xeito importante a minimizar os riscos que é do que se trata. Moitas grazas.